No Barbanza, unha das prazas máis disputadas, atopámola en Ribeira, onde 7 formacións políticas concorren á cita electoral. O PP de Manuel Ruiz agarda volver contar co respaldo da ciudadanía, aínda que a maioría absoluta antóllase difícil, abrindo a porta a un posible pacto das esquerdas no caso de contar con máis representación. Na Pobra, os 3 partidos que integran o actual tripartito agardan revalidar o acordo de goberno, aínda que dependendo dos votos acadados pode haber cambios na alcaldía, onde o cambio de rexedor si está garantido en Rianxo, posto que o nacionalista Adolfo Muiños non opta á reelección. No seu lugar concorre Xusto Ordóñez, que medirá forzas ante os novos candidatos do PSOE e do PP, Óscar Rial e José Luís Castiñeiras. Tan só repite Julián Bustelo como cabeza de cartel por Rianxo en Común. En Boiro, o socialista Xosé Ramón Romero aspira a un segundo mandato para o que podería precisar do apoio de outras forzas como na actual legislatura. No que respecta ás comarcas de Muros e de Noia, tamén podería haber novidades tras a xornada electoral. Un dos escenarios máis abertos está en Noia, onde as forzas de esquerda tentarán arrebatarlle a alcaldía ao PP de Santiago Freire, que opta á reelección. Será clave, como na cita electoral de 2019, o papel de noieses independentes agrupados. Tampouco en Outes está moi claro o panorama tras a renovación de candidatos no PP e no BNG. O actual rexedor Manuel González, de Compromiso por Galicia, opta a un segundo mandato. Menos sorpresas se agardan en Muros, onde a popular Inés Monteagudo aspira a repetir como alcaldesa 4 anos máis, nin tampouco en Porto do Son, onde Luís Oujo agarda volver contar con maioría absoluta.